Bon día a todos e a todas. En primeiro lugar, agradecer ao Consello da Cultura que nos dé a oportunidade de entrar, de compartir entre uns e outros, entre unhas e outras, ideas, esperanzas, non? Tamén, porque evidentemente o mundo da comunicación é realmente un mundo oscuro. Nunca, pese a que nunca houbo tantos medios tecnolóxicos que posibilitaban o que nunca soñábamos, ou que posibilitan o que nunca soñábamos, non? Pese a todo, entendo que estamos nun mundo oscuro, non? O mundo da comunicación é un mundo oscuro. Non me extraña, polo tanto, esa sensación de agobio ao que se refería esta participante, non? Anteriormente, non? Porque realmente vivir na oscuridade e, sobre todo, sentíndonos manipulados dentro desa oscuridade, é lóxico que acabemos tendo unha sensación de angustia e de agobio, non? E é certo tamén, por outra parte, o que se refería Marcos, por certo, un exalumno da Facultade de Xornalismo, que me deu a oportunidade de confiar en min para dirixir a tese doutoral sobre a prensa na transición, non? Pero o que decía Marcos ten razón, non? Non podemos pecharnos a un futuro, digamos, millor, non? E, polo tanto, é polo que, en principio, estamos aquí. Por unha parte, outra exalumna miña, que vellos somos, aquí Víctor e máis eu, non? Que María, non? Como sabedes, directora do único xornal diario que se publica en Galicia, non? O Nós Diario, que antes foi directora de Sermos Galiza, que é o que hoxe é un semanario que, ademais, cumple xa o seu número 500, me parece, agora, e que é precisamente o que complementa esa oferta diaria nas fins de semana de sociedade que está detrás de Xornal Diario, non? E, por outra parte, contento, ademais, por ter ao meu lado a Víctor Fernández Freixanes, non? Que é un bello amigo, somos compañeiros de fatigas, de moitas cousas, de moitas angurias, pero tamén de moitos camiños abertos, non? Nos que nos implicamos desde alá, desde os anos 70 en que nos conocemos, non? Até hoxe, non? E que non fai falla que o presente, porque con moita máis razón do que estou dicindo, el non necesita presentación, non? Como presidente actualmente da Real Academia Galega, tamén compañeiro na Facultade de Xornalismo hasta a nosa mutua xubilación. Ben, eu quería tomarme a liberdade de utilizar uns poucos minutos, non? Para, digamos, asentar, ou polo menos para poñerlle chan, non? A unha serie de ideas e de conceptos, non? Que a mí me parece que son fundamentais, que hai que ter en conta a hora de entrar nun debate a respecto das posibilidades, non? Da existencia duns medios en galego e, conseguintemente, dun xornalismo en galego, non? Dun xornalismo en galego. Alégrome tamén, en segundo lugar, porque se trata dunha iniciativa que procede da Comisión de Pensamento do Consello da Cultura. Non ven, polo tanto, que podía vir, evidentemente, con toda a legitimidade, de unha comisión ligada expresamente aos medios de comunicación. Ven da Comisión de Pensamento. E alégrame que veña desa comisión a iniciativa da xornada, porque contribúe de por sí a definir o marco no que, ao meu ver, se ha de producir o debate sobre os medios de comunicación, sobre xornalismo en xeral e sobre medios en galego e xornalismo en galego en particular.
nesta hora. Teño que partir da idea non sempre, digamos, coloquialmente, digamos, ben asumida, non? Nin siquiera incluso académicamente ben asumida, porque, digamos, vou falar dunha serie de conceptos que están ligados co xornalismo, ca natureza do xornalismo, non? E aos que nos temos que referir para, precisamente, reivindicar outro tipo de xornalismo, diferente do que se está a facer hoxe habitualmente, do que é habitual. E isto non sempre é ben recibido nin siquiera na academia. Nin siquiera na academia. Fui un profesor durante 25 anos de xornalismo na Facultade de Xornalismo de Santiago de Compostela. O xornalismo é un método, é un modo de coñecemento. O xornalismo é un método para producir non só información, sino coñecemento, que é precisamente o proceso no que acaba a interpretación que se fai dos datos que configuran unha información. Porque a información en sí mesma non son máis que datos. Non son máis que datos. Se nos limitamos a producir e distribuir información exclusivamente ligada a unha descripción externa do fenómeno que é noticioso e que seleccionamos para trasladarlo aos nosos lectores e lectoras, evidentemente estamos trufando a capacidade operativa que ten o xornalismo e a propia función que é basicamente política, polo que logo direi, do xornalismo. E para entender isto, para entender que o xornalismo hai que entender como un modo de coñecemento, é preciso diferenciar entre ver e coñecer, por unha parte, e entre información e coñecemento, por outra. Ver, observar unha realidade e describila exclusivamente en base ao que vemos non acaba producindo o nivel de coñecemento que necesita seguramente unha sociedade, sobre todo no tempo actual, para poder saber a que aterse nunhas circunstancias determinadas e incluso para saber que tipo de decisión ten que tomar ante un tipo de problema, de manifestación, de reivindicación, etcétera, etcétera. Porque aí é onde se basea, digamos, a obriga que ten o xornalismo de cumplir coa súa función fundamentalmente política, non? Que é facer saber aquilo que a sociedade necesita coñecer para poder realmente participar nos procesos deliberativos que son os que acaban configurando unha opinión pública sin a cual dificilmente, por non decir imposiblemente, se pode acabar producindo unha democracia participativa. Porque esa é a clave a que nos temos que referir e sobre a cual temos que pivotar, non? Para poder realmente decir para que demonios existe eso que se chama a profesión xornalística, para que demonios existe eso que se chama o xornalismo. Por tanto, non só ten como obxectivo producir información, como decía antes, datos sobre os feitos, que sería limitalo a describir o que se ve e o que lle contan a maneira dun notario, a xente, os xornalistas. Os xornalistas non son, eso teñen escoitado vostedes moitas veces, non se poden limitar a ser notarios da actualidade. Si se quedan en ser meros notarios da actualidade, están traicionando os deberes que teñen como tales xornalistas a hora precisamente de vincular a práctica do xornalismo á democracia. Porque iso é fundamental. Mesmo constitucionalmente, artigo 20 da Constitución. Non pode, polo tanto, quedarse niso. Ten que levar a cabo un proceso de interpretación deses datos, desa información. E ten que, para iso, valerse precisamente dos coñecementos que recibe de outras
de outros sectores, de outras fontes, non? Que teñen experiencia, que teñen coñecemento sobre a realidade en torno a cual ou dentro da cual se concibe ese feito que se acaba de producir de actualidade, sobre o cual hai que informar. Sobre o cual hai que informar. Por lo tanto, ten que acabar utilizando as técnicas e os procedementos que están reglados, que xa se conoce que son operativos porque teñen a súa experiencia ao longo da historia do xornalismo, para poder realmente chegar ao máximo de verdade dun feito. Porque a verdade dun feito está moito máis alá do feito en sí. Esforzábame moitísimo, non sei se recordará María, en explicar isto na clase. A verdade está moito máis alá do feito, non? Hai que intentar buscala porque esa é a finalidade, o obxectivo principal para cumplir a función do periodismo. O obxectivo é a búsqueda da verdade. Polo medio menos atopar con cantidad de barreiras para poder descubrila. Cantidad de barreiras, fundamentalmente ligadas ás fontes interesadas, en que non se descubra esa verdade. Interesadas en que se quede exclusivamente, xa que non conseguimos tapar o feito que se acaba de producir que nos perxudica, fagamos todo o posible para que non se dea a verdade do que está detrás, as causas e as consecuencias. Porque o periodismo non pode limitarse tamén a expoñer causas, non? Ten que acabar alertando a sociedade das posibles consecuencias que se poden acabar producindo a partir dese feito de actualidade, dese acontecemento de actualidade. Dese acontecemento de actualidade. E iso é realmente algo tan importante como decir que é no que radica ese outro concepto tan mal utilizado, tan mal entendido, que é o da obxectividade. A obxectividade non é como lle encanta, digamos, defender, non? Os empresarios que non queren que os seus periodistas teñan autonomía, non? Que quere que os seus xornalistas se sintan constreñidos, non? Se sintan vixilados, non? A arma máis importante é tes que ser obxectivo, tes que ser neutral, porque esa é unha obriga do profesional do xornalismo. Pois, mire, hai que entender, según é como se debe entender eso da obxectividade. Claro que hai que ser obxectivos, non? Pero a obxectividade non é poñer, digamos, que o periodista se quede detrás da mesa, non? E que traiga a tres fontes contrarias entre sí ou contrapostas entre sí, que son as que acaban, digamos, dándolle forma á noticia, non? Ao acontecemento, non? Porque, nese sentido, o que ocorre é que se triplica o nivel de subxectividade. Triplícase o nivel de subxectividade. E o periodista queda fora. Perde por completo a súa autonomía. Non me extraña que ao final acabe perdendo a credibilidade pública. Si fai este tipo de periodismo. A mí non me interesa ese tipo de periodismo, non me dá nada. Todo o contrario, o que fai é precisamente convertir o periodista en cómplice, e a empresa que está detrás, en cómplice dos intereses que teñen esas tres fontes. Unos intereses podemos considerar, digamos, bons, e outros, digamos, malos, non? Pero, en todo caso, son intereses de fontes, non? Intereses de fontes. Por lo tanto, ollo co concepto de obxectividade. E ollo co concepto de neutralidade. Hai que ir contra a neutralidade do xornalismo. O xornalista nunca pode ser neutral, nunca debe ser neutral ante unha causa xusta, porque ese é fundamentalmente o obxectivo do periodismo. Ten que defender causas xustas. Ten que aclarar, digamos, o que está detrás dos problemas que están perxudicando a sociedade, non? Outra cousa é ser imparciais. Hai que diferenciar claramente entre imparcialidade e neutralidade. Revélome porque non quero ser neutral. Sí que teño o deber de ser imparcial. Non facer periodismo de parte. Se de partido, se de empresa, etcétera, etcétera, non? Ben. Esto que acabo de decir
ligado a un tipo de xornalismo que ten fundamentalmente, digamos, como armamento, digamos, ou como finalidade, non? Construir noticias, non? En base a facer un tipo de periodismo, un modelo, a seguir un modelo estrictamente descriptivo, expresivo, e non de significación, é o que facilita un nivel de control sobre a información desde fora impresionante a día de hoxe. Digamos que eu creo que isto normalmente non entra nos debates sobre medios. Recoñezo o que estou dicindo, non entra. Estás falando no debate entra a liberdade de expresión, a liberdade de prensa, as políticas públicas que pagan, que subvencionan, que manipulan, os medios públicos que manipulan, etc. Todo eso está moi ben, evidentemente. Pero esta outra parte que está ligada á interioridade dos propios medios, das redaccións, dos propios profesionais, que precisamente porque teñen esa capacidade, digamos, teñen esa pedra en riba da obxectividade e acaban tan obsesionados precisamente porque saben que é algo que as empresas están tamén, digamos, presionando para que a asuman pasivamente, son os que acaban perdendo a súa autoridade, os que acaban perdendo a súa autonomía e os que acaban, e isto é o máis grave de cara ao que ten que ver coas consecuencias na sociedade, e os que acaban producindo o modelo de censura máis brutal, que é o da autocensura. É o da autocensura. E creo que é tan brutal este modelo de censura, a autocensura que os propios profesionais levan a cabo, e moitas veces ni siquiera con mala intención. Estou convencido que moitos deles, sin mala intención, viven dun salario e saben que antes é a seguridade para eles que estar, digamos, ligado ou estar, digamos, cumplindo cos principios que entende que deben estar orientando o labor dun profesional precisamente porque se debe a unha causa superior que é de carácter público, que fundamentalmente está ligado cun dereito constitucional de dereitos humanos tamén, que é o dereito a recibir, a producir e a recibir información veraz. Información veraz. Ben, de aí ven, digamos, o que hoxe en día vexo como un modelo que se empezou, digamos, a chamar así na propia academia, o modelo de xornalismo chamado de declaracións. É o modelo que está máis extendido. Eu todos os anos na facultade dirixía un seminario cos meus alumnos de xornalismo especializado a respecto de como os medios de comunicación galegos facían información política. Facían información política. E chegábamos á conclusión, repartidos en grupos, cada grupo facía un análise dun dos periódicos diarios, de acordo con unha serie de criterios que eu establecía, e chegábamos á conclusión de que entre o 75 e o 80% de todas as noticias que durante todo un ano produciron todos e cada un dos medios de prensa diaria en Galicia tiñan como orixen unha declaración ou institucional, ou partidaria, ou de políticos, etc. Partían todos, digamos, que todas as noticias que se publicaban tiñan esa orixe. É dicir, os periodistas e eses medios de comunicación non exercían algo tan importante como é decidir a axenda do día en relación coa política, pero tamén non o analizábamos, pero estou convencido de que, con maior razón, incluso, se queren, eso aparecía tamén noutras seccións, como a de economía, por exemplo. Entón, é o chamado periodismo de declaracións. Que significa iso? Significa que o periodista descansa, digamos, nos suxetos activos da sociedade, fundamentalmente en aqueles que teñen máis capacidade, máis poder para organizar o seu propio sistema
de información e de comunicación, en concreto, por exemplo, os chamados gabinetes de comunicación, nos que, desgraciadamente, ainda que eu aplaudo que teñan esa alternativa laboral, non? Pero, desgraciadamente, nos que, desgraciadamente, acaban a maior parte dos nosos exalumnos e exalumnas de periodismo, lamentablemente, porque acaban realmente facendo un traballo absolutamente distinto, diferente, nada ligado ao que se entende por xornalismo, non? Senón ligado ao que se entende por relacións públicas. E os mesmos estudos académicos nas facultades de Ciencias da Comunicación están incentivando isto, non? Están misturando, digamos, eso que en nosos tempos delimitábamos tanto, non? É dicir, unha cousa é a información e a outra cousa é a publicidade. Un periodista non pode tocar temas, non pode estar ligado á publicidade do seu propio medio. Non pode ter ningún tipo de competencia no campo da publicidade, pero tampouco no campo das relacións públicas. Neste momento, esa fronteira que hai que establecer de maneira moi nítida entre a información e a publicidade, entre a información e as relacións públicas, está sendo incluso alimentada desde a academia. Se collemos os plans de estudo, son realmente, neste sentido, preocupantes, non? E logo porque realmente, como dixen antes, desgraciadamente, eses gabinetes de comunicación de partidos políticos, de gobernos, de consellerías, de empresas, de obispados, de axuntamentos, etc., son realmente os que acaban controlando que se publica e que non se publica cada día. Son os que acaban marcando a xenda, non en función da relevancia pública dos acontecementos que se acaban de producir e que hai que seleccionar, como decía Marcos antes, non. En función dos intereses, do que interesa realmente aportar, facer público ou silenciar a eses grandes trus de poder que están detrás, efectivamente, ven regados a maior parte das veces con cartos públicos que están precisamente para controlar a información, para controlar os periodistas, ¿no? Para controlar os medios de comunicación, para controlarlos. E teñen un gran poder mesmo do punto de vista estructural. Entón, un gabinete de comunicación que debería servir precisamente para servir de mediación nun momento dado en que un periodista necesita informarse sobre algo que acaba de ocurrir a esa empresa, oye, pois teño unha persona que está dedicada precisamente a facilitarme ese traballo como fonte, non? Se vos buscaredes pois outras para contrastala, non? Pero, en principio, bueno, eso, digamos, teóricamente, en teoría, é realmente ideal, sería ideal, pero non, están precisamente para outra cousa e, ademais, estructurados en forma de poder realmente controlar aos medios de comunicación. Ben, decía antes, e remato, xa para dar paso a Víctor e a María, decía antes que a función, hai que entender a función básica e fundamental do xornalismo como unha función política, porque está ligada directamente a crear vínculos de interrelación dentro de comunidades concretas, ¿no? Para precisamente favorecer que esas comunidades teñan a información e o coñecemento da realidade que necesitan ter para precisamente contribuir ao debate público, é dicir, para contribuir á creación de unha democracia deliberativa, digamos, de calidade, a partir da cual se constitúe eso que chamamos opinión pública. E a partir de aí, que todos e cada un teñan a capacidade, porque teñen a información previa e o coñecemento previo sobre a realidade, a capacidade para tomar decisións, para votar nunhas eleccións, para participar nunha manifestación, etc. É a xeración de consciencia social o que a función política do xornalismo aporta e a sociedade necesita encontrar grazas á súa mediación, é dicir, a mediación que exercen os xornalistas. Porque hai que reivindicar, en primeiro lugar, a profesión periodística, hai que reivindicar a figura do periodista como, digamos, a función do periodista como unha profesión, precisamente para diferenciarse de os múltiples outros actores
que hoxe teñen, porque a revolución tecnolóxica así o posibilita, que teñen tamén a capacidade de producir información, pero evidentemente os xornalistas son os que teñen unha responsabilidade pública e os medios de comunicación que os sosteñen exactamente igual, ante a sociedade, precisamente porque son os únicos garantes que a sociedade ten para poder realmente estar, digamos, segura de que aquilo que lle dan os medios de comunicación vai a misa, é dicir, responde á verdade dos acontecementos. Por lo tanto, reivindiquemos a figura do periodista e a función do periodista como unha profesión, a profesionalidade do periodista, e reivindiquemos a súa condición de intermediario necesario. Para que? Para facer, digamos, para dúas cousas. En primeiro lugar, para xenerar un modelo de xornalismo que non estea controlado desde fora polos intereses creados, que impoñen axendas e enfoques, non? En segundo lugar, para recuperar a autonomía, recuperar a dignidade, recuperar a súa propia capacidade de influencia que ten moi deterioradas, non? Os periodistas que teñen moi deteriorados. Vale, deixémolo entonces aquí, con este pequeno chan, non? Que tratei de, digamos, sintetizar en forma de conceptos, digamos, de falacias que hai que desfacer, non? Aquilo de que ver non é igual a comprender, de que información non é igual a coñecemento, de que a obxectividade non hai que entendela como obxectividade ritual, os tres fontes e tal, e o periodista fora non me comprometo e teño a seguridade de que nin a empresa se vai meter comigo, nin os interesados tampouco, non? Sino que hai que entendela como o resultado de un proceso de búsqueda da verdade, utilizando para iso o xornalista as técnicas, os métodos, digamos, os procedementos, non? E mesmo integrando os coñecementos das fontes expertas, non? Que facilitan precisamente a comprensión dese acontecemento e que, de alguna maneira, acaban dando digamos, unha porcentaxe de veracidade, digamos, alta, non? De veracidade alta, non? De veracidade alta. Pero isto é importante, digo todo isto, porque tamén entendo que está ligado ao xornalismo e á práctica do xornalismo en galego. Debe estalo, polo menos. Debe estalo. Porque coido que, ao mellor non por culpa dos propios medios, nin dos propios periodistas que están aí como praza pública, porque está aí Marcos e quero citalo expresamente, non? O traballo importante que están facendo, moi profesional, digamos, ao mellor resulta que estamos fallando por aí. E digo que, ao mellor, non por culpa, digamos, dos propios medios, sino, seguramente, por culpa de todos, porque, ao mellor, eses medios non están, non teñen o tamaño, non teñen a dimensión que necesitan ter precisamente para facer este tipo de periodismo que requiere sempre da investigación como método absoluto, que é o propio das ciencias sociais, digamos, continuamente, non? Para as pequenas e para as grandes noticias, non? Para as pequenas e para as grandes. Pero, evidentemente, igual resulta que estamos nun problema que é de todos, e non só dos propios medios, sino tamén da propia sociedade, que é consciente da necesidade destes medios, non? Porque, do contrario, non teríamos, non houbéramos sido, digamos, espectadores de fracasos, non? É certo que houve iniciativas que foron abrindo camiño. Teima acabase, esta casa acaba de digitalizar os 35 números da revista Teima, na que algúns puxemos tanto entusiasmo naqueles anos 70, 76, non? E outros medios que viñeron despois e que tuveron que acabar pechando. Que pasa? Que nunca damos acabado, digamos, un camiño iniciado, non? E é certo, é posible facer periodismo galego? É posible facer periodismo galego, claro. Eu son director dunha revista, Tempos Novos, que xusto neste mes cumple 25 anos de vida. E 300 números, non? O exemplar que se distribúe leva o número 300, non?
na portada, non? Pero temos outro exemplo que sigue vivo, que está aí, que é o Nos Diario, digamos, despois de fracasar outros modelos de diario anteriormente, non? Digamos que, espero que non fracase, non? Que ese é realmente un éxito. Pero é certo que algo está fallando e ese algo ten detrás causas múltiples, evidentemente moi diferentes, moi variadas, non? Das que se pode falar, evidentemente, ímos falar con toda a seguridade, pero, digamos, causas nas que todos estamos implicados, non? Os periodistas, os medios e a propia sociedade, non? E a propia sociedade. Porque hoxe en día a problemática dos medios é tan, digamos, está tan volcada, está tan metida na propia vida das persoas, pero, sin embargo, entendo eu que sigue sin haber unha conciencia clara da importancia que están tendo os medios de comunicación, a comunicación e o xornalismo para a vida das persoas, para as nosas propias vidas. Para as nosas propias vidas, non? E, desde logo, cando se reivindica, por exemplo, a non manipulación dos medios públicos de televisión, da televisión galega e da radio galega, que evidentemente están nunha situación realmente, desde o punto de vista digamos, dos dereitos das persoas, etc., absolutamente fora da legalidade. Entre outras cousas, porque ademais hai unha lei de medios que está secuestrada, que Núñez Feijóo ten secuestrada desde o ano 2011, que impide, polo tanto, cambios que, de alguma maneira, esa propia lei marcaba como positivos, non? Esperanzadores, non? Pero que impide todo iso, non? Pero nas manifestacións que están levando a cabo unha parte do personal arriscando, digamos, moito, non? Nesas manifestacións eu non vin, eu acudín sempre que houve unha manifestación reivindicando unhos medios públicos, digamos, non manipuladores, non? E libres, non? Porque son propios, son da nosa propiedade, son propiedade de todos, non é propiedade de Núñez de Feijóo, nin do tempo do bipartito, que continuaban exactamente igual con o goberno bipartito, nin moito menos antes con Fraga, non? Digamos, é unha sucesión, digamos, uns medios que eu, cando empecé a falar da necesidade dunha televisión, recordo perfectamente que me chamou a policía, porque foi nas xornadas do cine de Ourense, no ano 1975, non? E eu reivindiquei claramente a necesidade dunha televisión que decía unha televisión nacional galega. E ao día seguinte, por iso e por o secuestro dunha película que proxectamos, non? Que era A Tola de Miguel Gato, non? Chamaronme como responsable das xornadas a declarar na comisaría, non? E iso que dicía a usted ayer de unha televisión nacional, que é eso de nacional? Nunca pensei eu que 10 anos despois iban a existir eses medios galegos, non? Que son unha peza fundamental do endamiaxe, ou deberían selo, da arquitectura da nosa propia condición de pobo e de país. E foi posible, foron posibles, non? Pero non hai aínda a conciencia da necesidade de facer que eses medios non sexan algo máis que lugar, non? E que un Saúdos Pontevedra. Entón, creo que eso aínda temos moito que andar niso, non? E iso está ligado á sociedade. Ben, deixo aquí e abro, polo tanto, a mesa para que Víctor... María. A ver. Sí, pues María, adiante. Como vostedes. Adiante. En primeiro lugar, grazas a todas e todos por asistir. Para mí é unha honra estar aquí sentada con vos os dous, tendo en conta que fostes, uns dos referentes meus na Facultade de Ciencias da Comunicación, daquela son da promoción 2003-2007, e tanto Luís como Víctor foron profesores dos que aprendí moitísimo. Entón, para mí, realmente unha honra poder compartir aquí mesa con vos os dous. Falábamos, ten por título esta palestra, que o xornalismo en galego é posible. E eu engado, é posible a pesar da Xunta de Galiza, non? A pesar do goberno actual. Precisamente, esta mesma semana, ademais coincide esta xornada pois na semana en que se celebrou o Día da Liberdade de Prensa, e precisamente ese Día da Liberdade de Prensa recibimos en Nos Diario pois a resolución
da Secretaría Xeral de Medios, cunha Secretaria Xeral de Medios, ademais que está en funcións, porque, bueno, en man dereita do actual presidente en funcións, en marcha con el para Madrid, recibíamos a resolución de que outro ano máis, pois, Nos Diario, a pesar de ser o único xornal diario en galego, pois quedaba fora da liña de axudas da Xunta da Galiza para a prensa escrita. A xustificación que dan é que non somos un diario, porque saímos de martes a sábados e non todos os días da semana. En cambio, pois, na propia resolución, onde se recollen todas as condicións para recibir esas axudas, en ningún momento se define que é un diario e, por outro lado, exíxese que se estea recollido, auditado ou ben no Estudo Xeral de Medios ou ben na Oficina de Difusión, na OXD. Ben, pois a OXD sí que recolle que un diario e define diario como aquel que se edita 4 ou máis días a semana. É dicir, para a Secretaría Xeral de Medios vale a OXD para auditar, que é unha entidade de recoñecida solvencia, para auditar Nos Diario, tanto en papel como en digital, pero non para determinar que é un diario, non? E, curiosamente, pois, esta mesma liña de axudas é aquela que favorece os medios de comunicación que, cando menos, publican un 10% en galego, pois que son aqueles que agora, en breves días, con motivo do Día das Letras Galegas, pois dedicanlle a portada o galego e o protagonista da portada, só un día ao ano, non vai a ser. Dice, ademais, que deben ter o compromiso de manter ou incrementar pois a porcentaxe destinada ao galego no conxunto de información, non? Ademais de promover, bueno, pois valores de identidade, salientar pois a importancia que ten Galiza, promover os seus valores e defender a súa cultura. Como se Nos Diario, pois, iso non o fixese. Ben, pois, eu creo que este é un exemplo, non, da censura. Non é unha censura sutil, sequera, é unha censura pois con todas as letras e unha censura explícita que se acomete a día de hoxe desde os gobernos. Se comparamos a nosa situación coa que teñen pois en Euskadi ou en Cataluña, non ten en absoluto que ver. Aquí a opacidade determina todo e, como xa antes dicía Marcos na primeira das palestras, é determinante a cuestión económica a hora de falarmos de medios de comunicación, a hora de falarmos de xornalismo e a hora de falarmos de censuras e silencios. Porque precisamente o xornalismo o xornalismo independente custa cartos facer o xornalismo que comentaba antes Luís, non? Ese xornalismo que non se limita só ás declaracións, mais iso a día de hoxe, lamentablemente, é unha entelequia. Moi poucos medios de comunicación teñen os recursos e a capacidade para poder contratar tantos profesionais para poder exercer ese tipo de xornalismo de tanta calidade. E o xornalismo, as empresas que sí teñen esa capacidade, pois non é o tipo de xornalismo que exercen. Por qué? Pois porque a maior parte, a inmensa maioría do seu financiamento procede precisamente das axudas do goberno galego. Unhas axudas que eu quería aquí poñer de manifesto, quería explicalo, non? Que proceden basicamente por 3 vías. Unha das vías é a das subvencións directas, estas que me refería. A segunda das vías é a da publicidade e a terceira das vías é a dos convenios de colaboración. Ben, pois a das subvencións, obviamente, é algo que se fai público, é algo que se recolle no DOGA, e aí hai dúas liñas. Ben, a liña para medios exclusivamente en galegos, na que estamos a empresa editora de Nos Diario Sermos Galiza, na que pode estar Tempos Novos, Luces, etcétera, etcétera. Bueno, pois para esa liña establecense as faragullas, digamos, uns 600.000 euros. Despois estaría a outra das liñas, a que vos comentaba ao principio, non? Esta que nos excluíron a Nos Diario por considerar que non somos un diario. Comentábamos antes os 635.000 euros que destina a Xunta a medios exclusivamente en galego. Se os comparamos co que dá o goberno das Illas Baleares, pois quedamos... Non, decías 635.000, estou equivocada. Ese é o que dá o goberno balear. 635.000
os medios exclusivamente en catalán. A Xunta de Galicia, para os medios exclusivamente en galego, dá 200.000 euros. 200.000 euros, dos cales, por exemplo, nos diario recibe 30.000. Hai un tope, nos chegamos a ese tope, de aí non se pasa. Nos diario recibe 30.000. Por exemplo, a empresa que edita Peneira, entre outros medios de comunicación, recibe casi 28.000 euros. E outros medios como Tempos Novos e Luces, 5.500. Entón, isto é o que apoia a Xunta de Galiza aos medios de comunicación escritos exclusivamente en galego. A parte disto están os contratos menores, que lle chaman. Os contratos menores, aí, pois, isto é opacidade pura e dura, non existe ningún tipo de transparencia, e aí sí que se reparten, xa falamos de cantidades maiores, 10 millóns de euros ao ano. O ano pasado, nestes contratos menores, 10 millóns de euros. 10 millóns de euros que se trasladan a través de axencias de publicidade, son as axencias de publicidade as que distribúen eses 10 millóns de euros nos medios de comunicación. Medios de comunicación nos que nos diario, comentaba antes Marcos, como praza pública, o mellor recibe 200 euros ao ano, como moito. 200 euros ao ano en publicidade, como moitísimo, que penso que é polo Día das Letras Galegas e polo Día da Patria Galega, xa está. Despois, outros medios de comunicación, como ABC ou Libertad Digital, bueno, pois sí que acceden a eses 10,5 millóns de euros, a pesar de deturpar os topónimos e a pesar de incumplir de maneira flagrante a Lei de Normalización Lingüística. E despois, por outro lado, existen os convenios de colaboración. Os convenios de colaboración, que tamén é un exercicio completamente opaco, no que hai que meterse a fondo para tratar de sacar algunha cifra. E os convenios de colaboración, a última cifra que temos é de 2017, en base a eses convenios, a Xunta repartiu máis de 18 millóns de euros. Máis de 18 millóns de euros nun só ano, é dicir, os 18 millóns de euros estes, máis os 10 millóns que se leva por parte das axencias de publicidade e despois a liña de subvencións pois da que vos falaba ao principio e da que estamos excluídos. Claro, entón, como non vai haber censura, como non vai haber silencios con este panorama mediático? Como hai moitísimas persoas que se preguntan como a día de hoxe, bueno, pois, pode ter tantas maiorías absolutas o señor Feixóo. Pois eu penso que aquí temos unha das chaves, temos unha das respostas. Obviamente, un medio de comunicación que vive en base ás axudas que lle dá a Xunta pois por estes diferentes métodos vai facer un xornalismo de partido, un xornalismo que defenda pois os intereses, neste caso, do goberno de Quenda, neste caso do Partido Popular. Todo o resto dos medios, neste caso, medios que somos en galego, somos medios independentes, somos medios alternativos, somos medios que lamentablemente non podemos exercer ese xornalismo de investigación, ese xornalismo do que falaba antes Luís, porque non temos a capacidade para contratar semellante cantidade de xornalistas para poder facelo, bueno, pois nos estamos a marxe completamente do sistema. Poñernos a marxe porque é a maneira que existe de amordazar todo o que contraveña o interese, neste caso, do goberno galego. Esta é a maior censura que se pode exercer desde a Xunta da Galiza, a través de comprar con cartos ou de castigar e amordazar a quen exerce un labor fiscalizador, que é o labor, é a tarefa, unha das tarefas que debería realizar o xornalismo, esa función política da que falaba Luís, esa función vese que os poderes públicos que non lles convén, apártana e directamente amordázana. Isto que pasa aquí non pasa en ningún outro sitio. Isto que pasa aquí, nos, o ano pasado, unha vez que nos denegan a primeira das axudas, poñémonos en contacto con medios de comunicación en vasco e en catalán para saber como funcionan ali as liñas de subvención. É completamente diferente, está taxadísimo todo, vai en función duns criterios obxectivos. Esta serie de convenios de colaboracións que fan determinadas consellarías, que despois reparten gratis xornais cos que teñen ese convenio, toda esa serie de contratos están publicados, son públicos. Son públicos desde esta última década, pero que non acontece en absoluto. E eu quedo realmente asustada onte cando estaba vendo as cifras, non? Estes 600.000 euros que dicía que dedica o goberno balear
os medios exclusivamente en catalán, que son moi pouquiños ali, en comparación cos 200.000 euros que dedica aquí a Xunta de Galiza os medios exclusivamente en galego, é que é realmente tremendo, non? Cando aquí duplicamos, máis que duplicamos, o número de habitantes. Pero esa maneira que ten o poder de exercer ese control sobre os medios de comunicación, de que aquí non pasa absolutamente nada cando se publican determinadas fotografías, determinadas informacións, quedan recluídas os medios que somos independentes, e no resto dos medios de comunicación, eses medios de comunicación que podemos ver por todas as partes, que teñen moitísimos xornalistas porque están subvencionados até o último céntimo, neses medios de comunicación, obviamente, as informacións que molestan non se publican. Siléncianse ou redúcense á mínima expresión. Entón, estas son as regras do xogo coas que temos que batallar todos os días medios de comunicación como no noso caso Nós Diario. Medios de comunicación que se existen e se subsisten, eu espero que teñan futuro, decía antes Luís, pois é grazas ao sistema de financiamento que teñen, un sistema de financiamento, no noso caso, fronte a experiencias pasadas, pois que estaban construídas máis sobre cifras e con determinados lobbies detrás que eran os que puñan o diñeiro, pois construímonos en base ás achegas de moitísimas persoas que acreditan en que un xornalismo crítico e diferente e que fan posible que hoxe en día poidamos existir e poidamos incluso ollar cara ao futuro e medrar. Con todos os erros e os acertos que cometemos, porque tamén cometemos moitos erros, temos moitísimas limitacións, traballamos con toda modestia, con toda humildade, pero tratando de poñernos en pé de igualdade cos demais porque consideramos que é necesario. E se polo goberno galego fose, polo menos por este goberno galego, a prensa en galego directamente non existiría. Existirían os medios públicos en galego, que, como dicíamos antes aquí, cuestionadísimos pola súa práctica xornalística que tende máis a censura e a manipulación, como teñen denunciado os profesionais, dando a cara máis de 200 venres negros, e xa está. O resto non lle interesa que existan, e a maneira que teñen de tratar de calarnos, de afundirnos, é esta, que lle suporía a Xunta de Galiza darnos, 20.000, 30.000 euros. Para unha empresa como a nosa sería moito, tamén subsistimos sin ela, a nos non nos ia condicionar en absoluto, como non nos condiciona ningún tipo de publicidade, mas sería unha maneira tamén como goberno de decir, acreditamos na democracia, acreditamos en que ten que haber medios de comunicación de toda a liña editorial e non só dunha liña editorial próxima a nosa. E como dicía, medios de comunicación como Nós Diario, como Sermos Galiza, que a empresa ven de facer 10 anos e o Sermos Galiza fai agora este sábado, suma 500 números, son posibles grazas a todas esas persoas que acreditan e que ven necesario que haxa un medio de comunicación como este, e todas as que tamén fan o propio con outros medios de comunicación en galego. E esta é a única maneira na que podemos facer, lamentablemente, un xornalismo crítico, un xornalismo independente, alternativo, valente, un xornalismo comprometido e un xornalismo cunha función social como a que nos ensinaron os profesores que sentan aquí ao meu lado na facultade. Un xornalismo que nada ten a ver co xornalismo que practican a día de hoxe os grandes medios de comunicación que están completamente vendidos ao poder. Unha rede clientelar tremenda. E non por acaso Nós Diario é a única cabeceira en galego da dúcia aproximadamente de cabeceiras que subsisten, que se publican de maneira diaria na Galiza. Obviamente que temos aínda moito camiño por facer, temos moito que mellorar, pero tampouco podemos mellorar se non se aposta en nós. Se as persoas non din, fai falta un tipo de xornalismo que non sexa o xornalismo de gabinetes de comunicación, dos que falaba antes Luís, que comentabas, que moitos dos nosos compañeiros e compañeiras a día de hoxe buscan o seu futuro en medios de comunicación, que a meirande parte das persoas que saen da facultade van directamente para gabinetes de comunicación, pero preguntémonos tamén por qué.
Preguntémonos tamén por que van a gabinetes de comunicación, porque as condicións que hai nos gabinetes de comunicación non son as condicións que hai no xornalismo. No xornalismo, as condicións que hai son moi precarias. Eu teño que dicir que no noso caso estou ben orgullosa de que se cumpra o convenio de prensa escrita, a pesar de todas as dificultades que poidamos ter, de estar excluídos por completo de todas as axudas da Xunta, de estar excluídos mesmo da posibilidade de que o presidente galego nos conceda unha entrevista ou de que algún conselleiro nos conceda unha entrevista, porque directamente o que queren é que desaparecemos, dicir, poñernos na marcha e dicir, bueno, pois estes son o reduto do reduto, e fanno connosco e fanno tamén co resto dos medios en galego, pero na meirande parte dos medios de comunicación escritos, estes que subvenciona a Xunta da Galiza, as condicións, e eu seino por xente da miña promoción, por compañeras e compañeros que a día doxe traballan aí ou traballaron, son moi precarias. E, obviamente, a xente quere ter un futuro, a xente quere poder labrarse unha vida e decide ir a un medio de comunicación e escribir o ditado, directamente notas de prensa, unha profesión que ten máis a ver coa mercadotecnia que co xornalismo, pero que é o sistema que creamos entre todas e todos, e ao final todas e todos somos cómplices desde o momento en que non denunciamos cal é a situación. E cal é a situación que se vive neste país, e aquí non pasa absolutamente nada, está a lei de medios en cumprir, non pasa absolutamente nada, repártense os cartos públicos de todas e todos de maneira discrecional, tampouco pasa nada, non protestamos, nacen medios de comunicación independentes, non apoiamos porque obviamente todos temos moito en que gastar, e dicimos, hai que aforrar para outras cousas, pero que o xornalismo é caro, e se o xornalismo non o pagamos nós, alguén vai a estar pagando por nós. E iso é importante que sexamos conscientes. A información que consumimos, alguén está pagando por ela. E se non somos nós, preguntémonos quen está pagando por ela. E, basicamente, quería agora deixar paso a Víctor para que comente, sobre todo nos seus comezos, que como desde, nunha etapa tamén moi complicada, como foi capaz na Radio Popular de exercer tamén un xornalismo galego e o que iso implica, non só en galego, sino tamén galego, comprometido, coa ollada desde aquí, marcando a axenda mediática, a axenda de temas desde aquí e non a que nos importan desde fora. E penso que é interesante que teñamos a súa ollada de se ou non é posible. Nos aquí, a día de hoxe, despois de 500 números de Sermos Galiza, de 10 anos da empresa editora e de 2 anos de Nos Diario en papel, vemos que sí é posible e que é algo necesario. Mais, digo, a pesar do goberno galego, que, como acabo de explicar, a súa influencia non é pouca. Eu, a propósito, deixei que os meus compañeiros de mesa falasen porque suscribo todo o que din. E, además, porque sabía que, sobre todo, Luís iba a facer o marco sociolóxico, ideolóxico, deontolóxico, hai que dicilo, da nosa profesión, mesmo que as dificultades da nosa profesión, porque eran debates que tiñamos moito na facultade, despacho pegados os dous despachos, e que non sempre compartían os compañeros da facultade, pero que, ese era un pouco o orixe cando e o espírito e a ilusión cando se creou a Facultade de Ciencias da Comunicación en Santiago, foi o intento de crear unha plataforma, un espazo, onde, dende a reflexión e dende a información, pudésemos formar ou axudar a formar futuros profesionais da comunicación e da información, porque unha sociedade moderna, unha sociedade contemporánea, todas as sociedades, pero a nosa moito máis, é, sobre todo, un produto da comunicación. Somos un produto da comunicación para ben, para mal e mesmo para regular. E, ademais, alegreime moito que María puxese as cifras enriba da mesa. Porque, que nestes momentos a política de apoios aos medios de comunicación en galego se reduzan a esas cantidades ridículas, a 200.000,
e que sexan Nós Diario e a Peneira ao mesmo nivel, por todos os aspectos, por todo o mundo, non? Pero ao mesmo nivel de Nós Diario, prácticamente, e que despois sexan nada máis que Luces e Tempos Novos, que tamén con... Porque, por exemplo, revistas como A Trave de Ouro, revistas como O Grial, quedaron fora en moito tempo, nunca entraron porque se consideraban que non tiñan a periodicidade, como eran trimestrais, etc., xa non entraban, así quedaban fora. E o mundo digital, bueno, pois o mundo digital é que é un territorio libertario onde se poden decir cousas, distribuir cousas, etc., e apoiándose en que, bueno, aínda non está suficientemente testado, non está suficientemente cuantificado, etc., que son excusas, pois queda fora da circulación. E iso ten que ver ca política pública, pero eu creo que o tema que aquí nos convoca é algo máis que a política pública, é a propia sociedade galega, non? E a pregunta é, medios de comunicación en lingua galega son posibles? Eu poñería un interrogante. E respondo que sí, pero de outra maneira, claro. Hai que actuar de outra maneira na sociedade. É dicir, unha sociedade como a nosa, onde aínda, digo, a maioría da poboación é galego falante, e onde a lingua galega está instalada moi maioritariamente na poboación, aínda que despois ten usos distintos, porque ás veces temos unha tendencia a ver sempre a botella medio baleira porque non somos conscientes do coñecemento e dos usos diversos que unha lingua ten nunha sociedade que, por outra banda, todas as sociedades, cada vez máis as sociedades contemporáneas, as sociedades modernas, cada vez van ser máis plurilingües. Non estamos moi obsesionados co tema do castelán e o galego e o inglés e o portugués, pero cada vez van ser máis plurilingües, pero é unha lingua dominante, hai unha lingua propia, unha lingua nosa que nos dá identidade, que nos sitúa no mundo, que decían os clásicos, que a lingua galega, e é unha lingua que afortunadamente sigue sendo unha lingua maioritaria, moi maioritaria na poboación deste país. E, sen embargo, a presenza dese idioma nos medios de comunicación non chega ao 5%. A distancia entre a presencia nos medios de comunicación, e falo dos medios de comunicación, incluídas as televisións e incluídas as radios, porque aquí temos unha deformación ás veces de pensar que a lingua no xornalismo é exclusivamente o medio impreso e o medio escrito. Non. A radio é moito máis importante nese aspecto, na penetración social da radio e da televisión, e agora todo o que significa o mundo de internet e as redes. Curiosamente, é en internet onde porcentualmente está máis viva a lingua e onde se move con moita máis liberdade e moita máis participación social se comparamos os medios e as empresas de comunicación que actúan en Galicia. Non comparo ca oferta que dende o dial e dende as plataformas recibe a poboación, que esa é outra historia, porque claro, hoxe, cando algúns din que o galego, están impoñendo o galego, etc., todo ese discurso absolutamente obsceno que un escoita de vez en cando, pois claro, dixe, oi, mira vostede, vai vostede ao quiosco, pregúntese nun quiosco que oferta hai en lingua galega. Pregunte vostede, viaxando polo dial radiofónico das distintas FMs, ondas medias, etc., que oferta hai en lingua galega? Pois mire, fora da radio pública e algunhas desconexións de algunhas emisoras privadas, temos a resistencia de algunhas emisoras locais, que sí que hai unha dinámica importante, pero que teñen unhas audiencias moi limitadas, e nas televisións, as plataformas audiovisuais que recibimos todos os días, de todo tipo. Agora estamos falando moito de Netflix e tal, a mí me parece moi ben aplaudir o Netflix, e máis que teremos que avanzar aí, pero claro, a oferta é ridícula. Ti chegas a unha oferta de calquera desas plataformas audiovisuais de cinema, por exemplo, e ves mínimamente, isto temos comentado moito tamén na facultade, con Margarita Ledo, sobre todo, que é moi sensible a estes temas. E ves, por exemplo, a oferta en euskera, en catalán, en inglés, en as linguas orixinais, en castelán, en galego non aparece. E facer unha oferta, xa non digo de doblar, digo de subtitular, de poder ver unha película
en francés ou en inglés e podela ver subtitulada. A subtitulación é moi barata. A dobrase é máis cara, pero, bueno, para eso temos tamén unha televisión pública que nun momento determinado dobrou e entrou aí, despois eso foi esmorecendo e agora iso está baixo mínimos. Falouse moito desta cuestión aquí en riba da mesa e logo podemos dar pé, porque eu tiña preparado de outra maneira a miña intervención, pero gustoume moito as intervencións dos compañeiros. Porque, a ver, a primeira, hai poucos días, que rematou todo o proceso de digitalización da revista Teima, non? A revista Teima na que participamos, pois, Luís Álvarez Pous e Baixeu, e o noso compañeiro Ángel Vence fai aí o director, fai aí unha reflexión sobre este tema. Un ano despois, no 77, sae A Nosa Terra, que dirixiu e relanzou Margarita Ledo e con algúns compañeiros máis, algúns deles que están hoxe na facultade. Bueno, A Nosa Terra durou, máis. Teima durou o que durou, 35 máis o número 0, o sea, 36. E tiña aquela primeira portada, aquela cuberta, que era un póster de mantecón, que era unha bandeira galega esfarrapada e unha agulla que intentaba cosela e unila para intentar sair adiante. Bueno, foi unha experiencia que a nos, das que nos sentimos moi orgullosos e que está chea de defectos, como todas as primeiras experiencias, e sobre todo na mocidade dos que traballábamos tamén naquela experiencia. Pero despois, bueno, todos os que saíron, como moi ben decía Luís, todo o que saiu despois, pois foi esmorecendo, non conseguiu lograr, pois estou pensando agora de memoria en Mancomún, aquela de Galicia Express, ese que se editaba tamén en Vigo, algunha máis, pero pouco máis. Se acaso, bueno, algúns fanzines e algunhas revistas culturais, porque, bueno, Grial é unha revista cultural, vamos a aceptar que Luces, aínda que ten unha visión moi aberta tamén unha revista cultural, ou A Través de Ouro, bueno, o mundo da cultura, ou dunha certa cultura, que non sexa cultura de masas e que non sexa cultura de alto consumo, que esa é outra historia onde estamos absolutamente fora, a cultura, digamos, de nicho, si a lingua galega está aí, non? Pero, bueno, na radio, como dixen antes, pois desapareceu e no mundo da televisión e demais. É posible? Pois, mire, xa que me provocou María, e teño ademais a María Xosé aí diante, vou contar a nosa experiencia na radio. No ano 1974, aínda vivía Franco, chámame de Radio Popular de Vigo para, bueno, incorporarme como xornalista a aquela experiencia. As emisoras de Radio Popular daquela non eran aínda a COPE, senón que dependían dos obispados. Había un obispado, por exemplo, en Ourense, que é un desastre, non había maneira de facer nada, pero había un obispado en Vigo, que era o Monseñor Cerviño, que era un santo varón, e o de Mondoñedo, que estaba o Monseñor Araúxo, que, bueno, Mondoñedo Ferrol, que aí en Ferrol e Vigo podíanse facer cousas. E en Vigo, pois, empezamos a facer cousas. E empezamos a facer cousas de tal maneira, non vou agora entrar en detalles, que, bueno, eu botei ali hasta no 80, pero 79, pero depois seguín xa como colaborador fixo, pero xa non en plantilla. Pero nese período ocurriron dúas cousas. A primeira, eu conseguín convencer, pouco a pouco, ao director da emisora, José Andrés Hernández, que era de Ávila, e que, por tanto, eu cheguei á conclusión de que moitas veces a xente de fora non teñen os prexuizos históricos que temos e que arrastramos nós, de empezar a emitir en galego toda a FM. Os que son xa de certa idade recordarán o que era a FM de Radio Popular e que se escoitaba en Santiago e que entraba con moita forza. E despois tamén os informativos da onda media. Os informativos da onda media era que, claro, a Radio Popular, aquela Radio Popular non estaba conectada máis que media hora ao mediodía e media hora pola noite, o resto eran 24 horas de programación propia. Non había conexións fora. Esas 24 horas de programación significaban que, bueno, tiñamos que resolver nós a nosa propia vida. E aí, pois, incorporouse Xosé María García Palmero, incorporouse María Xosé Porteiro, e aí estaba, pois, Segundo Mariño.
Eu tive un accidente de tráfico no ano 84 e antes convencín ao director de que se empezara así. Entón, os compañeiros que de entrada participaban, botáronse de botas, dicindo, nós non estamos dispostos a traballar aí polo mesmo diñeiro e ter que asistir a clases de galego, porque tal, son unha teima túa, tal. E aí morreu o conto, hasta que tive un accidente de tráfico. Cando tive un accidente de tráfico, pois viñeron a verme ao hospital ali en Montecelo, todos, con moito cariño, recordaréis sempre aquelo, e dime, Vítor, cando te incorporas? Pois, madre, cando te incorpores, todos vamos ás túas clases de galego. O sea, que hai que ter un accidente de tráfico que está a punto de palmala para que o personal reaccione. Efectivamente, empezamos, hai fotografías da Asociación da Prensa de Vigo, onde estaba desde Xerardo González Martín e todos ali, colocados en segundo mariño, Mari Carmen Parada, todos os periodistas de Vigo asistindo a aquelas clases de galego, Víctor Viqueira, todos estaban ali, aquel Corres Trasmonte e tal. Bueno, na radio fíxose esa experiencia, ao final. Recordo, por exemplo, cousas tan simpáticas como aquela de Derviche, que facía as crónicas de deportes, e que María me provocou porque María de Redondela, e seguro que María tiña esa referencia. Bueno, ten razón, hai clases, ainda hai clases, e entón, aquel Derviche, recordo que chegaba e dixía, no, Vítor, eu non sigo facendo a crónica de deportes. Por qué? Porque, claro, vos, se facedes un galego, falades un galego, que isto non ten que ver ca realidade, porque que é iso de goles? 3-0, goles, 3 goles. En galego, goles non son goles. Entón, que son, Derviche? En galego, goles son carolos. E entón, o Celta, nós, cando xogábamos no campo de Colla, metémoslle 3 carolos e tal. E entón, claro, que ten isto que ver? Que a lingua estaba como estaba. E había que facer un esforzo enorme para formar profesionais, para explicarlle a xente o que era o galego común, que decía don Ricardo Carballo Calero, o que era o galego culto e o rexistro culto do galego. É dicir, estábamos en estado asilvestrado. Pero, aínda así, aquela emisora de radio copaba o liderazgo total da súa audiencia, incluído Santiago de Compostela a través de FM, ganaba 40, recordo as cifras, porque eu estive despois nas negociacións que perdimos en Madrid para intentar crear unha rede de emisoras propias, ganaba 40 millóns ano netos de pesetas, 40 millóns de pesetas netos, despois de pagar tal. Tiña unha plantilla de xornalistas importante e sostiñase, medraba e iba adiante. Eso se pillaron cando se estabilizou a democracia e cando as grandes empresas empezaron a crear os trus propios para controlar a información. Porque non sei se Luís estará de acordo comigo, pero probablemente o período de máis liberdade de expresión e de creación como xornalista que eu vivín foi dende o ano da morte de Franco, incluso un pouquiño antes, hasta 1971. A partir de 1971, as empresas reconfigúranse. Reconfigúranse todas, está? 1981, porque quer decir 871. No, 1981. A partir dese momento reconfigúranse de tal maneira que, cuidado, a libertinaxe non vai continuar. Eu, por exemplo, daquela, a min aconsellaronme, preséntate a oposicións porque non tes futuro aquí, vai cerrar a villa e non vas poder continuar. Eu tenía oposicións de cátedra de instituto. Pero eso era un feito obxectivo. A emisora de radio naquel momento ían adiante e había unhas posibilidades, pero unhas posibilidades que foron coutadas neses momentos pola COPE, que se crea a COPE, a centralización, ou pola SER, que se convirte nun centro jacobino onde non hai ningunha posibilidade de moverse. Eu, cando as miñas amigas, as que teño moita admiración, e quero as moito, pois da SER, de Santiago, de dinse aquelo sempre de señor presidente da Real Academia Galega, que pasa ca lingua galega, tal, estamos perdendo audiencias e tal, e despois desta entrevista que estás facendo comigo, en que ides seguir emitindo? Bueno, que é unha decisión do libro de estilo de Madrid e tal, bueno, ese é o problema de fondo.
É que, ao final, a nosa oferta fora, repito, por iso é tan importante os medios públicos e por iso é tan importante desde os medios públicos facer unha política diferente, moito máis activa e proactiva, non só no ámbito da cultura, da comunicación, sino en conxunto da sociedade respecto da lingua galega, dado que aquí vai haber despois outras intervencións ao longo desta xornada, pero hoxe estamos aquí, estamos falando da lingua galega, concretamente da lingua galega. Porque hai unha tendencia a abordar o tema da lingua dende a filoloxía, dende a filoloxización, dende a lingüística, Non. O problema da lingua non está aí. O problema da lingua é un problema social e político, e económico, se se quere. E temos que abordalo dende esa perspectiva. E os medios de comunicación forman parte dese sistema que é tan importante para construir o que diríamos o discurso dominante na sociedade. Cal é o discurso dominante na sociedade? Pois está nas mans dunhas empresas moi concretas que controlan o sistema, que reciben ademais unha retribución económica porque os fondos públicos para a axuda aos medios de comunicación, que é un discurso de que os medios de comunicación son moi importantes e, por tanto, deben recibir uns fondos públicos e aí meten o capítulo da lingua galega e vamos, todos somos a guinda da tarta que saímos na procesión os que escribimos en galego nos medios e, bueno, está aí. Hai unha cousa que dixo Luís Álvarez Pousa, e vou rematar para dar pé tamén a que poidan intervir dende a audiencia, que falaba un pouco do mercado. O mercado manda. E na sociedade en que vivimos, o mercado é que está impoñendo o modelo académico, está impoñendo o modelo de formación de profesionais, o modelo de medición e valoración de audiencias, e tamén a realidade profesional de supervivencia e de precariedade dos propios periodistas. O mercado manda. E que é o mercado? Pois o mercado é o que estamos a sair fora. Porque, claro, todos eses rapaces que saben falar galego na casa, que saben falar galego entre eles, que a mí me consta, por exemplo, porque eu teño sempre a parabólica posta na bar da facultade para ver en que están falando, e a lingua está moito máis viva do que pensamos entre os rapaces, pero logo cando van a Zara, cando van ao Corte Inglés, cando van a ver as películas, pois calquera as cancelas, onde está a lingua? Era mesmo no Rodín, cando falábamos un pouco, e está aquí Lois, que participou nunha experiencia deste tipo connosco, cando dicimos, bueno, onde está o galego? Pois o galego está un pouco nunha certa militancia. Claro, se temos que pensar nunha sociedade que estar militando permanentemente no seu idioma, no seu código de comunicación e de representación do mundo, porque unha lingua non é só un código de comunicación e de socialización, é unha representación do mundo, da sociedade, dos intereses dun colectivo humano que se transmite e que se relaciona entre sí. Se temos que ter un estado de permanente ideoloxización e de militancia, pois claro, aquí vivimos sobre todo no síndrome do que eu chamo o síndrome do caixeiro automático. O caixeiro automático ti tes ali en que lingua quere. E podes escoller francés, podes escoller galego, sí, pero a lingua que domina inglés, pero a lingua que domina é o castelán. Ti entras ali e a primeiro abordase en castelán. Unha vez facía con algúns compañeros da radio, dixen, mira, cando vos poñades na porta do estadio, ou cando vos poñades na porta do Corte Inglés, ou cando vos poñades na porta dos colexios cos nenos pequenos a preguntar, a primeira pregunta facedea en galego, a ver que pasa. E cando o xornalista pregunta en galego, automáticamente, non digo que non haxa, que sexa 100%, pero 80 ou 90% responden en galego. E a partir de aí continúa o diálogo en galego. Porque a xente ten iso moito máis asumido do que parece. Pero o sistema iso non o acepta. Ben porque hai un posicionamento político claro, acabo de poñer exemplos moi concretos, por iso quise, da que parezcan anécdotas, son anécdotas representativas, casi son categorías en vez de anécdotas, ou son porque hai un posicionamento claro, un posicionamento político claro, pois El País, por exemplo, cando creou aquí as súas columnas de opinión, arrepañou con canto nome había nas figuras para poder crear un equipo de opinión
na corresponsalía aquela en Madrid, en Santiago, non me lembro agora como se chamaba o director. José Hermida. Non, antes, o primeiro. Era Maraña, estuvo antes, Era? despois... Maraña, non, Maraña non. Antes... Sí, aquí en Santiago. Aquí en Santiago, bueno, é igual. Fomos ali, comemos no Don Gaiferos, fixe unha proposta e eu dixen, primeiro, non. Por qué? Porque eu non quero deixar de escribir en galego. A estas alturas da guerra xa teño a cara que merezo. Non vou, non, damos unha columna tamén en Madrid e tal, é moi importante que vos teñades unha posición en Madrid. Claro que me gustaría ter unha columna para poder opinar en Madrid, evidentemente, calquera de nós nos gustaría. Pero eu non renunciaba a lingua. Outros compañeros xe o fixeron. Con todos os respetos, xe o fixeron. Depois, ao final, o resultado cal foi? Que houve que vir para cá co rabo entre as pernas, porque aquilo non foi adiante. Pero logo houve unha segunda reflexión que lle fixen. O día que vaciedes de opinadores os medios e que os convirtades todos aí e vos lideredes iso, pasades como unha pisonadora jacobina por riba de nós e desaparecemos. Entón, hai que manter un pouco unha certa militancia nese punto. Pero, claro, exixirlle a toda unha sociedade que milite é moi complicado. Eso é moi complicado. E aí onde nós teríamos que ser capaces de estar. E remato só cun exemplo histórico. En 1887, estou falando de memoria, Valentín Lamas Carvajal edita en Ourense un periódico que é o tío Marcos da Portela. Chegou a ter 7.000 exemplares de tiraxe, un semanario, de tiraxe e de distribuía. A xente non sabía leer nin en galego nin en castelán, pero mercaba o semanario porque sabía que ali estaban os seus intereses a debate. E había uns mediadores, o que Tofik chamaba os mediadores, que lían en voz alta o periódico para toda aquela parroquia que o escoitaba, porque era o periódico que falaba deles. Aí se publica o Catecismo do Labrego, que utiliza o humor, que utiliza esa técnica para chegar á xente cos temas, pero dunha maneira distinta. É o esforzo que temos que facer, María, para que eses periódicos cheguen a unha sociedade. Porque non é só un problema de código lingüístico, é tamén o discurso que está detrás. O discurso político que ten que ser suficientemente amplo e integrador para que nel se sintan representada unha sociedade que sosteña o edificio. Porque aquí hai dous mercados. O mercado da publicidade, incluída a publicidade institucional, e aí non imos sacar moito, e depois o mercado dos lectores, que son os que sostemos a nosa suscripción pois tempos novos, os que sostemos a viabilidade de Nós Diario. E hai que medrar por aí e pensar que as batallas nunca están perdidas. Bueno, estáme dicindo, Carmen, que estamos así no límite de... Non, é 12:30. Pero imos abrir... Por eso son as 12:25. Imos abrir... E que así non falades. Sigo rompendo, se me permitides. Non quero ser o único que falo. Vamos a ver, a cuestión é así. María expuxo moi ben a realidade, digamos, da prensa en galego. Antes que nada, felicitarvos porque sodes uns héroes mantendo as publicacións que mantedes. Porque ahora vou a falar un momentiño delas, pero vamos, que falarades un pouco, en primeiro lugar, da prensa que recibe la Voz de Galicia, el Correo, que nunca se mencionou aquí, eso por unha banda. En segundo lugar, facer un comentario, decir, en publicidade, a Xunta de Galicia, en moi bo papel, e trouxen aquí un exemplo, para que vexades, que publicidade con engaño, porque din, plan de atención primaria, non sei cuánto, vale, realidade. Traigo a revista Nosa, tamén lle fago propaganda aquí a María, e ponedes en primeira página. Máis de 226.000 doentes agardan por unha cita hospitalaria. Quero dicir, a realidade é esta, que a Xunta de Galicia non lle interesa que salga en absoluto, é dicir, lle interesa, estábamos falando tamén con o tema de Marcos, censura. Pero logo máis alá, o sea, por un lado, quen cobra isto, fortunas, evidentemente a Voz de Galicia. A Voz de Galicia, pero pode ser a Voz de Galicia, o Correo, a vos non vos dan esta publicidade. De ninguna maneira. Pero sigo máis, é dicir, a ver, a mí sigo facendo propaganda un pouco de nós, diría aquí, o
que contas audita os contratos da Xunta con Eulen. Isto, en xeral, non o vedes na prensa. Que nos saca? Pois ten que ser prensa independiente, como estades falando vos deste tema, que non hai. É dicir, en Galicia, en realidade, non hai unha realmente prensa, vamos, algo excepcións, que estades aquí, non hai realmente unha prensa, ni unha radio, ni tal, e incluso os medios de comunicación, televisión, radio e demais, pois tamén fomentan que a política da propia institución, que les paga o galego, porque senón os despiden. Hai que comer. E a xente o plantexa máis ben desde este... O sea, estamos falando moi ben, libertad, independencia, objetividade e tal. Pero eso, en Galicia, é unha irrealidade. Por qué? Porque eso casi nunca é posible. Eso por un lado. Pero por outro lado, ademais, vos aproveito para que me comentedes o seguinte, sobre todo a Víctor, porque vos toco así un pouco a todos, pero a Víctor. É dicir, para que queremos unha Dirección Xeral de Política Lingüística que debería ser a primeira interesada en fomentar que os medios en galego pois recibiran unha subvención, se non digo 600.000 euros, pero unha subvención mínimamente axeitada e non simplemente que a Xunta de Galicia do PP esté ponendo claramente zancadillas e non dé en absoluto pé ningún a que medios como os vosos estedes abocados a vivir, bueno, da subvención non, pero de algo de publicidade e sobre todo dos lectores, non? Isto, preguntei moitas cousas, Bueno, un pouco retomando o que decía finalmente na súa intervención Víctor, non? E tendo en conta tamén o que decía María ao comenzo, non? Por unha parte, o que decía María, estamos facendo un periodismo, digamos, alternativo, digamos, buscando, digamos, enfoques, ¿no? Que eu creo que eso sí que se advirte, ¿no? Nas propias portadas do nos diario, enfoques distintos aos que, digamos, utilizan os outros medios que están pagados, ¿no? Fundamentalmente subvencionados, ¿no? Isto sobre os mesmos temas, ¿no? Sobre os mesmos temas. Pero ela mesma aludía a que este tipo de xornalismo, ¿no? Que trataría, polo tanto, de ofertar, digamos, unha axenda diaria distinta da dos demais, non? E non só con enfoque, sino tamén con temas, non? Que non silenciaría ningún tipo de acontecemento, por moi problemático que sexa para o poder ou para os poderes, que é difícil, digamos, sostelo, precisamente porque a realidade económica dos medios en galego é moi deficiente, tremendamente deficiente. Entón, o que decía Víctor en relación, por exemplo, co tema do galego, non? Eu sempre, cando me preguntan a necesidade de medios en galego, é dicir, como, digamos, que tipo de medios en galego, eu sempre digo, uns medios que respondan á función fundamentalmente política, digamos, que teñen os medios, e que está mesmo, digamos, ordenada, non? Digamos, mandatada, non? Pola propia Constitución, artigo 20, porque está en función dos dereitos do dereito que ten a cidadanía a recibir unha información veraz, e ademais en galego. Pero o galego non salva, digamos, a calidade dun medio, non? O galego testimonia a presencia, digamos, dunha lingua nun contexto, digamos, agresivo contra a propia lingua, non? E, polo tanto, da resistencia, non? Pero non salva, digamos, a cualificación, a calidade que se demanda a un medio de comunicación. E aí é onde eu creo que, independentemente do que tamén María dixo respecto das políticas públicas, non? E de como os medios están, é certo que hai unha auténtica situación de compravenda de información por parte do poder político, de compravenda de información, e iso é corrupción. A iso hai que chamarlle corrupción, ten que decir con todas as letras, non? E non sempre se dice, iso é corrupción. E hai uns corruptores, que son precisamente as autoridades políticas, e hai uns corruptos que se deixan, digamos, que se deixan corromper, que son os empresarios dos medios de comunicación que hai en Galicia, non? Fundamentalmente, digamos, os máis potentes, non? Os que levan moitos máis anos no mercado e que son fundamentalmente os escritos en castelán, que son os escritos en castelán. Ben.
Entón, eu creo que o debate debería centrarse, digamos, en como realmente facer consciente a sociedade desta situación deficitaria e, fundamentalmente, de como facer conscientes a aqueles 50.000, 60.000, 70.000, 80.000 persoas que nos manifestamos un 17 de maio para pedir, precisamente, e exixir que o galego estea presente en todas partes, e, sobre todo, nos medios de comunicación, que sean conscientes desta problemática, non? Porque hai moitas cousas que reivindicar. Hai moitas cousas que reivindicar. Por exemplo, falamos da publicidade institucional, na que se moven 10 millóns, como dicía María, todos os anos, digo, por parte do goberno galego. Logo, se entramos nos municipios, digamos, nos grandes concellos, etc. E no goberno central. Igual, moitísimo máis. Por que non hai unha lei de publicidade en Galicia que organice todo iso e que faga posible que todo o mundo teña as mesmas oportunidades en función dos seus tamaños, etc., da súa periodicidade, etc., a esa publicidade, que a nos está negada. A nos estásenos penalizando sin publicidade institucional. Penalízasenos por ser medios en galego e que coincide que son medios de información alternativa, é dicir, que non estamos casados co poder ni cos poderes, non? Pero isto ocorreu tamén, e sinto dicilo, diante de Carme, non? Que foi realmente unha política consciente do seu traballo, fundamentalmente no mundo da igualdade, que foi extraordinario o seu traballo, non? Durante o bipartito. Non se atreveu o bipartito a cambiar absolutamente nada en relación cos medios de comunicación, nin cos públicos, nin moito menos cos privados. Nin moito menos cos privados. E, ademais, permitíronse, sinto reconocelo así, non? Porque, por exemplo, a revista Tempos Novos, digamos, favoreceu, estuvo sempre editorialmente buscando a confluencia das dúas culturas políticas para ser unha alternativa a Fraga, non? Do PSOE por unha parte e do Bloque por outra, non? E sinto dicir que Tempos Novos estivo castigada durante todo un ano pola vicepresidencia da Xunta de Galicia, que estaba da frente da cual estaba o meu amigo, por outra parte, Anxo Quintana, porque Antón Losada deu orden de non darnos información, de non darnos publicidade durante todo ese ano, porque non estaba de acordo coa línea editorial que estábamos facendo. Entre outras cousas, porque estábamos dicindo e acusando a ese goberno de non querer levar adiante dúas iniciativas que nos parecían fundamentais para mostrar que algo distinto estaba sucedendo. Unha lei de caixas, o que ocorreu despois coas caixas xa sabedes todos. En segundo lugar, un novo sistema de relación. En primeiro lugar, unha nova lei de medios públicos que desgobernamentalizase a televisión galega e a radio galega, e, por outra parte, un sistema regulado por lei, regulado de relación cos medios privados. En terceiro lugar, unha lei de publicidade. Pois, mire, houve unha lei redactada de publicidade e tuveron que meter no caixón, non saiu adiante. Non estamos, digamos, nese sentido, as reivindicacións que fixemos constantemente están todas caídas, non funcionou ninguna. E estamos nunha situación como a que temos sobre mesmo. E algo parecido ocorreu, por exemplo, coa defensa que necesitan os xornalistas precisamente para non verse sometidos ás presións, ás manipulacións, digamos, a esa situación laboral absolutamente endémica, non? E que sexan libres para poder informar de todo aquilo que entendan que ten relevancia pública, non? Intentouse levar a cabo a aprobación de unha lei de defensa do dereito á información, que non existe en España. Intentouse levar a cabo. Eu participei no nome do Colexio de Periodistas, non? Representando o Colexio de Periodistas, na comisión que redactou ese proxecto de lei. Levámolo ao Parlamento, conseguimos que o Grupo de Izquierda Unida non lo metera no Parlamento español, no Parlamento español. Eu estive nese debate inicial no Parlamento, non? E ali deuselle cauce contra o Partido Popular, votou en contra,
e o Partido Socialista dixo que, bueno, que estaba gobernando, nese momento estaba gobernando o Partido Socialista, dixo, bueno, hai cousas que queremos negociar e tal, dese proxecto de lei, evidentemente, había que empezar a negociar con él, non, para acabar realmente concretando o texto, non, definitivo a aprobar, non? Pero estamos de acordo, non? Efectivamente, empezan cos chamamentos a expertos, etc., na comisión correspondente que se crea para debatir ese proxecto de lei. E, algo así como 6 meses despois, non, chámanos o ministro que era que levaba, non ministro non era, o portavoz do PSOE para este tipo de cuestións, que era que despois foi ministro tamén, bueno, non me sale agora o nome, bueno, un vasco, non? E dinos, mira, non podemos seguir adiante porque hai tales presións por parte dos grupos de comunicación, Prisa, ABC, neso puxéronse todos de acordo, por parte dos grandes directores que estaban personalizados todos en grandes personaxes, etc., que neso, que se odiaban mutuamente, pero que neso tamén se puxeron de acordo. Decían que estábamos intentando volver ao franquismo, non? Porque decían que estábamos intentando impoñer unha lei que lles impuxese a eles a organización interna das empresas, non? Recordo perfectamente a Santiago Rey Fernández de la Torre decir que antes pasarían por enriba do seu cadáver que permitir que se chegase a aprobar unha lei dese tipo, non? E, efectivamente, non se aprobou, nin hai nada, igual que tampouco hai un Consello do Audiovisual. En ningún país europeo falta un Consello do Audiovisual, non? Excepto en España, non? Estaba previsto cos cambios que fixo Zapatero, que efectivamente foi unha etapa en que se iniciou, digamos, os cambios nos medios públicos de Televisión Española, Radio Nacional de España, non? E a cambio de quitarlles publicidade a eses medios e darllelo para que se contentasen e non estuvesen en tanto de oposición aos grupos privados, non? Pero se considerabase tamén a necesidade de crear un Consello do Audiovisual que regulase tanto a distribución de frecuencias, que é importantísimo, non? Para evitar, porque desa maneira sí que se podía evitar un dos grandes peligros que ten hoxe o mundo da comunicación. Incluso o propio Parlamento Europeo está constantemente advertindo eso, pero non fai nada, non? Pero é certo que o está advertindo, non? Que o da concentración excesiva, non? Oxe, hai dous grandes grupos, digamos, hai un duopolio que controla publicitariamente o 93% da carta publicitaria que se distribuye en España, que hai en España. A3 Media e Mediaset, non? E logo os medios públicos, que é certo que houve hai un intento de democratizalos, non? Pero que se quedou a medias. Ao final quedouse a medias, non? Quedouse a medias. E é certo que hai eu coñezo, somos vellos colegas, non? De colaborar en proxectos de investigación e comunicación, o director, o que é presidente hoxe da Radio Televisión Española, non? Tornero, José Manuel. E claro, ele está, digamos, convencido de que é posible facer outro tipo de estado, non? Dos medios de comunicación públicos españoles. Pero é evidente que xa ten dentro algo, por iso dixen que se quedou a medias, porque o Consello de Administración acabaron nomeándoos os propios partidos políticos e pasándose por ali abaixo, non? Todo o que era a lista, digamos, en función das capacidades da xente que se presentaba para poder ocupar, para poder ser nomeado presidente, non? Había unha lista de casi 100, non? E, bueno, nese Consello de Administración, teóricamente, deberían estar os que estaban mellor ubicados nesa lista pola súa propia capacidade intelectual, experiencia, etc., etc. En absoluto, hai xente que está aí posta polos partidos e que ocupaban o posto 80, o posto 74, etc., etc. Entón, a sociedade ten que saber todo isto, porque vaille moito na vida, vai moito na nosa propia vida, no noso propio diario, vivir, non? No noso propio diario vivir. Logo cabreámonos constantemente, porque, ocultaron esta información, levaron a cola, etc., etc. Bueno, fai todo o posible, porque se hai un estado de reivindicación, por exemplo, estou pensando agora mesmo
nos profesionais da radio, da televisión de Galicia, que se levan manifestando nos chamados Vernes Negros desde hai un montón de meses, non? E que cando convocan a unha manifestación, eu non vexo ali a ninguén que non sexan eles, e 4 ou 5, digamos, que nos solidarizamos, non? Porque non vexo ningún grupo, nin siquiera ninguna asociación, ninguna entidade, non, que teña peso institucional no país que esté representando ali, digamos, a esa institución e avalando e ao mesmo tempo apoiando ese proceso, porque non é o que eles non só defenden o seu, defenden os nosos propios intereses en relación coa necesidade que temos tamén para o galego da existencia dos medios de comunicación públicos, non? Entonces, unha lei de publicidade, por exemplo, hai que reivindicala. E o mesmo hai que facer unha normativa que aclare, e isto estamos repetindo sempre o mesmo Parlamento Europeo, que se asegure que as axudas estén reguladas, Bueno, perdón por estenderme, non? Bueno, a última, creo que se está...